Ben, bo día a todas e a todos. Benvidos a pleno extraordinario. Disculpan a súa presencia o concelleiro do Grupo Nacionalista Gonzalo e do Grupo Socialista Susana. Vamos ao primeiro punto. Aprobación. Se procede de acta da sesión realizada en data 26 de 11 de 2020. Apróbase. Sí. Ningún voto en contra. Punto número 2, proposta sobre, se lles parece, quería facerles unha proposta. O punto número 2 e o número 3 podemos debatilos conxuntamente, se lles parece, e os votamos individualmente, se lles parece ben, O señor Chouciño está de acordo ou prefiere debatilos individualmente? Tampouco entendo por que hai que debatilos conjuntamente, pero por mí vale, non hai problema. No, con caixa un que non... Non, debatímolos individualmente. Simplemente que non sei que cal é o beneficio, pero non hai un problema. No, debatímolos individualmente. Punto número 2. Proposta sobre participación no Plan Provisional de Cooperación ás obras e servicios de competencia municipal, Plan Único de Concellos, posadicional 2021 da Diputación Provincial da Coruña. Ten a palabra a voceira do Grupo Socialista, Guadalupe Pombo. Apróbase no pleno da Diputación Provincial o Plan Único de Concellos post-plus 2021 propónse o seguinte, a adopción do seguinte acordo ao pleno municipal do Concello: participar no Plan Provincial de Cooperación ás obras e servicios de competencia municipal, Plan Único de Concellos post-plus 2021, e solicitar a aplicación a achega o préstamo provincial asignados aos obxetos que se indican. Na área de investimento para a mellora da intersección de Antigua Nacional 550, sería a obra a realizar a rotonda no entorno da igrexa de Vilaboa, melloras na estrada de Folgueira a Vinseira, e para gasto corriente as cantidades serían 568.277 na intersección da Antigua Nacional 550, melloras na estrada de Folgueira a Vinseira 52.270,17 euros, e para gasto corriente estipulas unha cantidade de 474.195,49 euros. A maiores, establecese tamén a execución da rehabilitación e acondicionamento do Polideportivo Municipal de Tarrío cunha cantidade de 695.539,80 euros. E solicitamos o voto favorable para a aprobación deste acordo. Gracias. Vale, un segundo. Estamos emitiendo, ¿verdad? Sí, perfecto. Abrimos un turno de intervencións. Quen solicita a palabra? Señor Chouciño. Sí, perfecto. Señor Mourelle, de Alternativa dos Veciños, ten a palabra. Moitas gracias, señor alcalde. Dende a Alternativa dos Veciños de Culleredo, no punto 2 e 3 vamos a externos. Xa que foron vostedes os que elaboraron ditos presupostos, as propostas sobre participación no Plan Provincial de Cooperación ás obras e servicios de competencia municipal pos-adicional 1/2021 da Diputación Provincial da Coruña, a igual que no pos-adicional 1/2021 da Diputación Provincial da Coruña para financiamento de gastos sociais extraordinarios. Como se lle dixen anteriormente, vostedes elaboran e non contan para nada ca oposición. Seguramente a oposición podría aportar algo a ditas propostas, pero como vostedes teñen a maioría, para que van a escoitar? Moitas gracias, señor alcalde. Bueno, de todas formas, dixemos que debatíamos individualmente. Eso... Vale. Sí. Bueno, señor Chouciño, de BNG, ten a palabra. Sí, ahora sí. Perdón, confundiume un pouco, señor Eduardo. Creo que estamos debatindo orzamento. Vale, perdón. Confundo. Sí. Ben. Correcto. En este punto, respecto ao plan de obras, non gustaríanos poder apoialo, pero vemos que unha vez máis veñen con informes desfavorables porque a asesoría xurídica di que se carece das autorizacións necesarias de patrimonio e de non me acordo cal era outro organismo para o tema da rotonda, tamén para o da polideportiva de Tarrío. Se me permite unha puntualización, non é por interrumpilo, é que as bases do POS permiten presentar eso sin ter os informes subsidiarios.
Eso o din as bases do POS. A advertencia está ben feita, efectivamente é certo o que vostede di, o 100%, pero as bases do POS permiten presentar os proxectos e o que ten que estar é solicitado no momento en que se presenta os informes. Eso simplemente era por aclarar esa situación, porque non se incumplen as bases do POS. Disculpe a interrupción e pode continuar. Aceptadas as disculpas, señor alcalde, non hai ningún problema en que aclare, por suposto, pero de calquera maneira non estábamos dicindo de que incumplir as bases do POS. O que decimos é que, levando informes desfavorables, porque faltan esas autorizacións para facer esas obras, evidentemente estamos asumindo un risco, é dicir, mañán cheganos unha autorización denegada e automáticamente non podemos executar esa obra. Bueno, non sei canto de probable ou improbable pode ser isto que digo, pero evidentemente estamos asumindo un risco de estar pedindo un financiamento para unha obra que non se pudera ao final executar, o que estaríamos levando un retraso en usar uns fondos que se non foran para o mellor, para unha cuestión que se pode poñer en cuestión, sí podrían estar dedicándose a outros proxectos que tuveran todo en marcha, todo en regla. Por tanto, en ese sentido, nos ímonos a abster en ese punto. No outro, no de asuntos sociais, debatímoslo despois. Moi ben, non me quedara claro antes. Gracias. Pois nada, simplemente esa aclaración e agradecer o sentido do voto igualmente. Izaskun, voceira do Grupo Popular, adiante. Muchas gracias. Acondicionamiento del polideportivo descubierto de Pelamios, acondicionamiento polideportivo Fonte da Balsa Sagrada Familia, acondicionamiento polideportivo descubierto da Corbeira, de Peiro de Arriba, parque de toboganes y tirolinas en la Corbeira, pista Parque Europa, pista polideportiva de Ledoño. Pues en los presupuestos participativos del 2020 lleva el acondicionamiento y rehabilitación del pabellón de Tarrío. Estas son algunas de las obras incluidas en otros POS. Y después tenemos también pendiente la recepción de la urbanización de la Ría, tenemos pendiente la recepción de la cubierta de las Brañas, tenemos también pendiente de recepción la de la Plaza de Europa, de la Plaza de la Iglesia de Vilaboa. Entonces, estamos totalmente a favor de que el Concello de Culleredo reciba dinero para obras y para inversiones que se necesitan. Pero lo que sí le pedimos al equipo de gobierno es que todo ese dinero que se reciba, que al final se ejecuten las obras y se pueda beneficiar la población de Culleredo de todo ello. Entonces, nosotros vamos a tener un voto favorable, pero sí con la condición de que, por favor, de que todas estas obras y todo este dinero, al final, se haga algo con ello. Pues muchas gracias por as súas aportacións e agradecemos igualmente o sentido do voto. Gracias. Procedemos entón á votación, se lles parece. Votos a favor da proposta. Votos en contra. Abstencións. Votos a favor os señores e señoras concelleiros e concelleiras integrantes dos grupos municipais do PSDG, PSOE e Partido Popular. Ningún voto en contra e abstencións aos concelleiros e concelleiras dos grupos municipais do BNG e Alternativa dos Veciños. Queda aprobado entón o punto número 2. Pasamos ao número 3. Proposta sobre participación no Plan Provincial de Cooperación ás obras e servizos de competencia municipal, Plan Único de Concellos Posadicional 2021 da Deputación Provincial da Coruña para o financiamento de gastos sociais extraordinarios. Ten a palabra novamente Lupe Pombo, voceira do Grupo Socialista. Gracias, señor alcalde. Bueno, pues en colación co punto anterior, no Plan Único de Concellos POS Plus 2020 regulase simultaneamente o POS adicional do 2021 para gasto financiero de gastos sociais extraordinarios. A cantidade total son 287.391,20 euros e as partidas ás que diría destinada este financiamento de gastos sociais extraordinarios serían, en resumen, reforzo social con a cantidade de 45.391,20 euros para reforzo de personal, axudas a colectivos en situación de vulnerabilidades, 60.000 euros, axudas a familias para a escolarización con materiais diversos, 70.000 euros, axuda para a ampliación do servicio de axuda no fogar con uns 40.000 euros, axuda á adquisición de EPIs para personal específico de servicios sociales, 30.000 euros, e para outros gastos imprescindibles e urxentes para a atención a persoas especialmente vulnerables unha cantidade de 42.000 euros.
solicitamos tamén o voto a favor para a aprobación deste post de gasto extraordinario social. Gracias. Ben, abrimos unha quenda de intervencións. Perfecto, vostedes queren falar? No? Señor Chouciño, ten a palabra. Sí, moitas gracias. Como anunciamos antes, o noso voto será favorable. Todos os recursos que se poidan aportar neste momento para gasto social van ser poucos. Estamos vendo como está sendo a situación, como está lastrándose a economía, porque se nos está descontrolando a pandemia. Incluso, queríamos facer mención do esforzo que está facendo a Deputación por este tipo de axudas. Creemos que é un exemplo para outras administracións centrar ese esforzo en estas cuestións. O que sí queríamos aproveitar para puntualizar que estamos tendo moitas queixas do funcionamento dos servicios sociais de Culleredo. Os recursos solos non chegan, hai que administralos ben, e hai que executalos, e hai que poñer os recursos que fagan falta para que se atendan en prazo as solicitudes, etc. Nada máis, solamente que imos a votar a favor, por suposto que son ben recibidas estas achegas da Diputación. Simplemente, agradecerte, lógicamente, o sentido do voto e decirte que dada a sensibilidade coa que nos tratamos os temas sociais e o interese que creo que vai a ter a concelleira responsable de Benestar Social de coñecer en particular, en privado con vostede, cales son esas queixas para tratar en calquera caso de mellorar o servicio, porque a nosa intención e sobre todo, como ben destaca vostede, nestes momentos tan complicados no que sí é certo que hai unha avalancha de solicitudes moi importante e o persoal que temos a veces non dá feito todo o traballo, pero de verdade eu digo que nos gustaría coñecer cales son esas queixas para tratar de explicalas e se teñen algunha explicación e de mellorar si con elo se pode contribuir a elo. Moitas gracias e procedemos a votación do punto número 3. Votos a favor da proposta? Votos en contra? Abstencións? Moi ben. Invito para abstencións os concelleiros e concelleiras integrantes do Grupo Municipal da Alternativa dos Veciños, o resto a favor. Ben, agora sí, pasamos ao punto número 4, que é proposta sobre a aprobación inicial do Orzamento 2021. Ten a palabra a concelleira de Facenda, dona Marta Iglesias. Moitas gracias, señor alcalde. Bos días. Traemos hoxe para a súa aprobación polo Pleno o orzamento para o ano 2021. O presuposto deste ano caracterízase, como non podía ser de outra forma, por o fincapé no gasto social para axudar aos nosos veciños e veciñas a afrontar as situacións de emerxencia xeneradas polo coronavirus, a loita contra o COVID e a ter un plan de inversións que recolle aquelas inversións máis urxentes propostas tanto polos veciños como de forma individual como colectivamente a través do Consello de Participación Cidadá. E todo isto sin incorrer en endebedamento público ni subir os impostos, tasas e prezos públicos. Para o Goberno municipal, o máis importante neste momento é axudar os nosos veciños e veciñas a superar as consecuencias desta pandemia. E para iso, no proxecto que hoxe presentamos, dedicamos a servicios sociais sobre 5.200.000 euros, dos cales 600.000 son para prestacións económicas de emerxencia e inserción social, e 1,5 millón para axuda a domicilio. A Fomento do Emprego dedicamos uns 900.000 euros, dos cales 250.000 son para subvencionar o tecido empresarial, ao igual que o fixemos no derradeiro exercicio, que resultou tan castigado polo coronavirus e que necesita de todo o noso apoio. A gastos de suministros derivados do COVID-EPIS dedicamos unha partida de 72.000 euros en previsión do que poida pasar, que por suposto pode ser incrementada ao longo do exercicio según vayan surdindo as necesidades. E a inversión dedicamos 3.187.040 euros con 46 céntimos, coas que poderemos mellorar a seguridade viaria, os centros sociais, as instalacións deportivas, os parques, xardíns. O proxecto de presuposto que se presenta hoxe para a súa aprobación polo Pleno é un presuposto equilibrado en gastos e ingresos por un importe de 24.926.735 euros con 14 céntimos respectivamente. Este proxecto foi dictaminado favorablemente na Comisión Informativa, contén toda a documentación necesaria e legalmente requerida e foi confeccionado de acordo coa legislación vixente.
cumple estes orzamentos, tal e como dice a señora interventora municipal no seu informe, cumplen cos obxectivos de débeda pública e co principio de estabilidade presupostaria, ainda que, bueno, estes cumplimentos en este momento serían a título informativo, porque, como vostedes saben, as regras fiscais están suspendidas. En canto á previsión de ingresos, pois é do mesmo importe, claro, que o orzamento, 24.926.735 euros con 14 céntimos, e está realizada en base á liquidación do 2019 e o avance da liquidación do 2020 a criterios técnicos emitidos á vista das mesmas, e xa foi sometida aos informes pertinentes sin que exista ningún informe negativo ao respecto. Os ingresos que se poidan producir a maiores contabilizaránse normalmente no exercicio seguinte coa incorporación de remanentes ou a través dunha modificación complementaria dos orzamentos. O presuposto financiase íntegramente cos impostos directos e indirectos, tasas e transferencias correntes e de capital, ingresos patrimoniais e enaxenación de inversións, non sendo necesario acudir a ningunha operación de endeudamento, como xa veu sucedendo ao longo destes últimos exercicios. Non somos partidarios de consignar futuros ingresos mentras non se concreten legalmente, xa que esos ingresos serían posibilidades, pero non realidades a día de hoxe. E esta prudencia coa que actuamos nos permitiu liquidar con superávit os exercicios precedentes. En canto aos gastos, no capítulo de gastos trata de dar resposta ás necesidades máis urxentes en materia de inversión, e no capítulo de persoal contén os gastos necesarios para as previsións de persoal. En gasto corrente contén as cantidades necesarias para facer fronte aos contratos dos diversos servicios municipais, o mantemento dos servicios e os edificios públicos. A partida, os gastos de persoal incrementanse en un 0,9% respecto ao exercicio anterior, que é o previsto na Lei de Presupostos do Estado, e todos os postos da RPT están dotados con o 100%, con consignación orzamentaria. O capítulo de persoal trata de dar resposta ás necesidades de persoal do Concello nas diversas áreas, dotándose as prazas vacantes que previsiblemente poidan ser cubertas de conformidade coa legislación vixente, e consígnanse os créditos necesarios para facer fronte ás retribucións de persoal municipal, tanto o existente como os das plazas que están vacantes e que van a ser cubertas ao longo deste exercicio previsiblemente. En canto a gasto en bens correntes e de servizos, o importe é de 12.008.601 euros con 53 céntimos, incrementase un 7% con respecto ao exercicio anterior, e este capítulo rexistra os incrementos necesarios para poder facer fronte ás necesidades dos distintos programas, seguindo coa política de contención de gastos. E as partidas máis importantes continúan sendo as dedicadas a dotación de créditos destinados ao financiamento dos servicios públicos básicos, mantemento de parques e xardíns, alumeado público, limpeza viaria de edificios, a servicio de abastecemento de auga e o benestar das persoas, como servicios sociais, fomento do emprego, sanidade, educación, cultura ou deporte. Este orzamento debe permitir consolidar e mellorar os servizos públicos que dende o Concello se prestan aos cidadáns. Agora, máis que nunca, desde o público, debe dárselle unha resposta ás demandas dos servicios. Neste sentido, bueno, de destacar que en esta situación excepcional, pois, igual que se fixo tamén o ano pasado, hai que dotar unha partida exclusivamente para gastos COVID. Neste caso, por exemplo, para EPIs, dotase unha partida de 72.000 euros. Os capítulos 3 e 9, gastos financeiros e pasivos financeiros, ou sea, os intereses e as amortizacións de préstamos, quedan abertas as partidas con unha cantidade simbólica de 1.000 euros, pois neste momento non hai débeda bancaria pendente, polo que se prevén gastos, non se prevén nin gastos financeiros nin amortizacións. En canto ás transferencias correntes, o importe que se dota é de 1.677.950 euros e ten por finalidade subvencionar as entidades sin ánimo de lucro e as prestacións económicas de emerxencia social. Dotanse 600.000 euros para PEIs, así como os compromisos de achega adquiridos polo Concello, co Plan de Transporte Metropolitano e co Consorcio das Mariñas. En este capítulo mantense o incremento realizado no exercicio anterior por mor da consignación realizada nas partidas de subvencións que teñen como finalidade facer fronte aos efectos derivados de emerxencia sanitaria provocada polo COVID-19.
Así, pois, dotanse, como xa decía anteriormente, subvencións para autónomos, empresas, comercios, por importe de 250.000 euros, aínda que é previsible que esta partida ao longo do exercicio, tal e como sucedeu no exercicio precedente, poida ser incrementada según as necesidades. No exercicio anterior, o que fixemos foi que ningún dos solicitantes que cumplise cos requisitos se quedase sin subvención e se incrementou a partida casi con bastantes cartos, para que nadie quedase sin ela. Por eso, esta é a previsión da que partimos e, se necesario, pois se incrementará. Para nós é moi importante, tanto os hosteleiros como o resto dos comerciantes que se ven afectados por esta pandemia, que non teñan que sufrir eles solos as consecuencias da mesma, porque todos estamos con eles. Axudas ás comunidades de veciños, que o ano pasado non se puido levar a cabo, pois porque as comunidades non podían nin tan siquiera, en moitos casos, facer asambleas, e para que poidan invertir en espazos privados de uso público por 75.000 euros, e para subvencións de educación van dotadas 99.000 euros, tamén poderían implementarse. En canto ao capítulo 6, o capítulo de inversións é de 3.187.040 euros con 46 céntimos. O proxecto de presuposto que hoxe presentamos recolle as propostas de inversión feitas polos veciños que consideramos máis urxentes, facendo especial fincapé no rural. Así, a título de exemplo, posto que as inversións aparecen enumeradas, tanto as inversións como a súa financiación no presuposto no anexo de inversións, decir que se adican 1.400.000 euros para a rede viaria. Aí iría incluída a renovación da rúa Laxe, a ampliación e mellora do drenaxe e os pavimentos nas naveiras, en Outeiro de Abaixo e en Silvar, en Sésamo, a renovación da rúa Xesto e de viais en Bregua, Celas, Castelo, Vinseira, Folgueira e outros camiños municipais. E na zona urbana destaca a renovación integral que antes falábamos, do POS, na antigua Nacional 550, ao lado da Iglesia de Vilaboa, na intersección coa rúa Alejandro Pérez Lujín e Avenida de Cordeda, xunto á praza de Vilaboa, onde se construirá unha rotonda e se mellorará o entorno, que, como decíamos, vai financiada co POS, son 568.277 euros. Ademais, dotanse tamén partidas para a redacción de proxectos constructivos, por exemplo, para a mellora do entorno de Tierno Galván, para a mellora da seguridade vial na urbanización Monte Alfeirán e para conectar Castro Laxe coa zona sur de Vilaboa. Para a renovación da Praza de Galicia, neste orzamento dotase unha partida de 246.632,93 euros. Esta partida verase incrementada coa incorporación de remanentes, unha vez teñamos a cantidade total que resulte do proxecto que todavía non temos. A cantidade que se consigna é a cantidade que foi fixada polo perito xudicial, posto que na sentenza non aparece ningunha cantidade concreta determinada. E era a única cantidade que en este momento consideramos que podíamos poñer, a falta do proxecto definitivo. E, como non, tamén vai unha partida para inversións e reposicións de elementos nos parques e xardíns de todo o concello. Como digo, para a inversión, é dicir, para a nova adquisición de elementos, e para a reposición de aqueles elementos que xa finalizaron a súa vida útil, que xa non son obxecto de reparación. E para equipamentos dotamos para a construción do Centro Rural Dinamizador de Persoas Maiores en Celas, unha partida de 233.263 euros, e outra para a mellora da Torre de Celas e o seu entorno. Tamén para nós é moi importante, e así o vemos demostrando ao longo dos derradeiros exercicios, o deporte, e nesta ocasión levamos a remodelación do campo de fútbol da Lavandeira, e en Vilaboa outra partida para mellorar a pista multideporte do parque que hai xunto ao Colexio Sofía Casanova. O resto das partidas aparecen perfectamente desglosadas no anexo de inversións. E decir, en este momento, aínda que non forme parte en este momento do orzamento,
que cabe sinalar que estas inversións a executar neste exercicio van saber incrementadas pola incorporación ao mesmo dos remanentes de crédito, entre os que destacan os financiados a través da Estrategia de Desenvolvemento Culleredo Vivo, e que servirán para executar, entre outros proxectos, a humanización da Avenida de Vilaboa, a mellora de seguridade vial en zona escolar, a reforma e ampliación do Centro Cívico e Social de Sueiro, a ampliación do Centro Cívico de Sésamo, a recuperación do Camiño de Santiago na Rúa Choeira e na Rúa Catas en Almeiras, a mellora e adecuación no Centro Social de Celas, a reforma do semisótano do Centro Cívico de Fonteculler, a construción dos centros sociais nos Olivos, en Valle Sur, en Castelo e en Cabana, a ampliación do Centro Social de Orro, a construción dunha senda peonil entre o polígono de Albedro e Vilaboa e o paseo fluvial polo río Mero, entre outros. Como digo, isto irá a incorporación de remanentes, non obstante, hai outros proxectos que tampouco ainda non están executados e que irán igualmente en esta incorporación de remanentes. Destaco as obras financiadas co EDUSI pola súa importancia e cuantía. Como se pode observar, os orzamentos que presentamos son uns orzamentos cribles e prudentes, tanto en ingresos como en gastos. Cribles, porque nos derradeiros anos as liquidacións dos mesmos foron positivas, xerando novos remanentes de inversión, e prudentes porque as derradeiras liquidacións, os ingresos, superaron os gastos en importantes cuantías. Todo isto vai nos a permitir, grazas á suspensión das reglas fiscais que rixe durante este exercicio, introducir no presuposto ao longo do exercicio outras inversións en arranxo de rúas, en conclusión de rede de saneamento, en rexeneración urbana das distintas parroquias e en mantementos e adquisicións de terreos, entre outros. Co aprobación destes orzamentos entendemos que se mellorarán sustancialmente os servizos que se prestan aos cidadáns e, como consecuencia, a súa calidade de vida, que é o noso maior obxectivo. E xa para rematar, quero agradecer tanto aos traballadores municipais como a todas as persoas que fixeron aportacións para estes orzamentos a súa colaboración e solicitar o voto favorable para os mesmos. Gracias. Bien, moitas gracias. Abrimos unha quenda de intervencións. Perfecto. Señor Mourelle, Alternativa dos Veciños, ten a palabra. Disculpe un momentiño. Marta, si eres tan amable de apagar el micro. Sí. Ahora, sí. Encende. Sí. Temos unha proposta de aprobación inicial do orzamento de 2021. Decirlle, señor alcalde, ¿se escucha ahora? Sí. Sí. O papel pode con todo e os números cadran si queremos que cadren. Agora hai que executalo. A sensación que temos os veciños e veciñas de Culleredo que a vostede gusta os titulares. Vostede anuncia nos medios de comunicación e nas redes sociais uns orzamentos de 24,9 millóns de euros. Moitas das propostas que vostede nos presenta están presentadas con anterioridade en outros orzamentos e os veciños e veciñas siguen a esperar a súa execución. Como cullerdenses, gustaríanos que tanto vostede como o seu equipo de goberno se poñan a traballar dunha vez. Xa que algunhas parroquias siguen como hai 10 anos, tanto en obras, infraestructuras, servicios, etc. Escoita a oposición e, sobre todo, os cidadáns de Culleredo. O desenrolo deste concello hai que facelo día a día e plasmalo, e non sacando titulares de prensa nas redes sociais. Xa que ten a maioría, demostre tanto vostede como o seu equipo que este concello pode estar ao nivel de outros concellos limítrofes de Culleredo. Moitas gracias, señor alcalde. Gracias, señor Mourelle. Ten a palabra o señor Chouciño do Bloque Nacionalista Galego. Moitas gracias, señor alcalde. Mire, o primeiro que teño que decir é que tarde mal e arrastro outra vez. Este ano os orzamentos veñen o 4 de febreiro. Non nos imos felicitar. Se o ano pasado viñeron en xullo e acabaron aprobándose en outubro, eso sería un cero nun exame, non? Para calquera alumno de calquera cuestión.
pois este ano terían vostedes un moi deficiente, pasarían dun 0 a un moi deficiente, posto que os orzamentos deben estar aprobados o 31 de decembro do exercicio anterior. E non é só porque non vayan os fondos EDUSI, vale, iso volven ter unha advertencia da interventora de que as previsións de ingresos son demasiado optimistas nos ingresos dos tributos. E así o veñen dicindo nos últimos anos. E así o ven confirmando tamén cada ano nas liquidacións de cada orzamento os informes da intervención. Pero vostedes prefiren facer un artificio e ter un orzamento elevado, a rumba máis. Iso sí, despois non se cortan de repetir a laiña de que son uns orzamentos prudentes, está así na memoria da alcaldía. Presentan un orzamento que mingua, baixa dos 27,5 millóns a menos de 25 millóns de euros, un 10% menos. Xa decíamos, non é unha cuestión só de que vayan os fondos EDUSI. Dedican case a metade do orzamento a gasto corrente. Lembrallo a interventora no seu informe. Debería conterse o gasto corrente. Non é porque nin a funcionaria nin o BNG queiramos que non se gaste en alumeado público, en reparacións de pavimento, ou en asistencia a domicilio, ou en limpeza viaria. É que lembremos que en 2019, na conta xeral, decía que gastaron vostedes un 68% do que se contratou ao marxe dos procedementos legais. É evidente que ese descontrol nas formas leva a un descontrol no gasto. Por eso, esa advertencia de agora, non? De que sería deseable unha contención nese capítulo. E relacionado con isto, pois, non atopamos ninguna referencia a que vostedes teñan un plan, unha intención, sequera, de eliminar pois, todos eses reparos que vemos cada mes. Este mes, non sei se me quedo corto, creo que pasan de 500.000 euros de reparos sobre gastos que van ao marxen dos procedementos de contratación. Reparos que se lle poñen aos gastos no servicio de abastecemento de agua potable, de limpeza viaria, de sardiñería, etc., etc., etc. É moi curioso que haxa un gasto este mes dos que se nos dou conta de 17.000 euros para contratar unha consultoría para definir o modelo de xestión do servicio de abastecemento de agua potable. Teñen ustedes redactados uns pregos de contratación desde hai anos. Non sei por que non se pon en marcha e agora hai que contratar unha consultoría para eso e gastar uns cartos públicos que eu creo que temos funcionarios para facer ese tipo de asesoramento. Din vostedes que son uns orzamentos creíbles. Non son creíbles. Uns orzamentos que repiten as mesmas partidas unha e outra vez no capítulo de investimentos. As obras que nos traen son as mesmas orzamentadas en anos anteriores, que se repiten unha e outra vez como un éxito que se comunican pola prensa como se foran grandes logros, e que na realidade son un fracaso do que non dan feito malia ter o financiamento asegurado nos orzamentos ano tras ano. Decíanos, fiz unha anotación aquí dun comentario da señora Marta Iglesias, da concellera de Facenda, non? Que se iban financiar tamén en parte con enaxenación de inversións, non se nos di de cales. O outro día falábamos de que hai unhas concesións que finalizaron o seu período de concesión xa sabemos que se interrumpiu tanto da Garrocha como do Centro Logístico de Oledoño, que procede unha liquidación. Pedíamoslle se non deberían figurar eses ingresos. Bueno, pois decíanos que esos non eran ingresos certos, e estes son ingresos certos. Decir que ímos facer a enaxenación de bens sin decirnos cales son, nin decir de que forma se teñen. Mire, no detalle de investimentos informa a señora interventora, como nós tamén temos dito varias veces, que en ocasións a denominación do proxecto non está suficientemente especificada. Remacha a señora secretaria dicindo que iso é unha cuestión de nulidade do orzamento.
de que non estean as partidas justificadas. Comparte tamén esta secretaria señalado pola señora interventora municipal no seu informe, verbo de insuficiente, perdón, este é da dotación de persoal, teño aquí na outra anotación, a señora interventora municipal no seu informe, di que se recogen su totalidade, pero que a denominación do proxecto non está suficientemente especificada. Entonces, cítanos unhas sentencias que sentan jurisprudencia para sacar esa conclusión de que podría ser un motivo de nulidade do documento que nos presentamos. Fálanos vostedes de que haberá incorporacións de remanentes de crédito que permitirán o arranxo dos centros sociais, de a reforma do sótano do centro social de Fontecoller, bueno, dunha serie de inversión, pero que esas cuestións son as cuestións financiadas con fondos EDUSI, as que vostedes lle sonou a campana, é dicir, salvónos pola campana. Estamos falando de que nos últimos días de decembro estábase licitando cuestións que remataban o 31. Os fondos EDUSI finalizaron o 31 de decembro. Entonces, se ben é certo que xa o aclararon outro día, home, non confundan, non estamos falando de proxectos novos, estamos falando de cuestións que lles veñen a ustedes retrasadas porque tuveron 4 anos para executar os fondos EDUSI. E agora, as 10 de últimas, pois teñen que facer todo no último mes e agora anunciando vostedes como se foran proxectos novos, cando é unha cuestión totalmente antigua. É un signo de ineficacia do traballo do goberno municipal. Mire, partidas concretas do anexo de investimentos. 42.000 euros, 42.131,62 euros. A mesma cantidade que en 2020. En 2019 tamén, para o PESON. Para o PESON, explicábanos outro día que era para pagar os servizos da redacción. Un contrato que temos explicado moitas veces, non? E temos debatido moitas veces de que non saben decirnos a día de hoxe se segue vicente ou está caducado. Moitos poñemos en cuestión que siga vicente e afirmamos que está caducado. E vostede non nos sabe replicar. Pero, sin embargo, siguen poñendo unha cantidade que, ademais, curiosamente, vai ao anexo de investimentos. Non vai como un gasto corrente, vai como un investimento. Pagarlle a unha empresa redactora un servicio. As certificacións de finais de obra. Usted cree que isto é unha definición de un proxecto de investimento? Certificación de final de obra. 1, 2, 3, 4, 5. Ca mesma descripción. Non, isto non é serio. Isto non é unha descripción dun proxecto. Como non lle vai decir a señora interventora o que lle di? Como non lle vai decir tamén a señora secretaria? Decimos de todos os grupos. Os reparos deste mes, xa decía antes, pasan de 500.000 euros e non fan ese plan de regularización dos servicios sin contrato. Vostedes non queren aprobar un orzamento que sirva de planificación para buscar a eficacia no emprego dos fondos públicos. Vostedes queren un saco de onde sacar os cartos, a presas, para o seu antollo. Así, pois, agora pago isto, agora pago aquilo outro. Así non hai maneira de planificar, de facer unha planificación de desarrollo como mínimo a medio plazo. A adquisición de terreos, que vai tamén no anexo de investimentos. Esta partida xa se repite e outros anos. Ben, é certo que baixou de 500 a 300.000 euros, pero non nos consta que se compraran terreos. Explíquenos que terreos se compraron o ano pasado, cando iba unha partida de 500.000 euros, e cales se pretenden comprar este. O outro día non nos sabían explicar. A reposición do abastecemento de auga, 50.000 euros. Pregúntome, e logo isto non vai con cargo a empresa xestora de auga potable. Que condicións lle aplican? Sigamos sen saber que condicións son, porque non ten un contrato vicente. Os investimentos en parques de Sardín, xa lle decíamos o outro día. Usted fala de para repoñer elementos que finalizaron a súa vida útil. Bueno, pero que o que nos está enviando moita xente é fotos de cuestións que por
por uso, por a veces mal uso, tamén é certo, por lo que sea, hai deterioros nos xogos públicos porque tiñamos un contrato con unha empresa para o mantenimento desas cousas. E non entendemos porque non se fan e ao final temos que repoñer con cargo o erario público, a pesar de ter unha empresa de mantenimento contratada que se lle paga unha cantidad importante. O Centro Rural Dinamizador das Persoas Maiores tamén viña en 2020, tamén viña en 2019. 233.263,80 euros. A adecuación de instalación de escenografía de servicios múltiples, 70.000 euros. Para arranxar un salón de actos que se reformou hai 3 ou 4 anos. E agora hai que meter 70.000 euros máis. Pois non debía estar como moi ben feito o proxecto, ou non debía estar moi ben previsto que había que facer ali cando se fixo. A actuación da Torre de Celas, 92.000 euros. Isto, decíalle outro día, aprobouse hai 3 ou 4 anos con cargo a 1,5% cultural das obras de fomento. Eu digo, que pasou? Porque isto leva vindo tamén varios anos. Repítese un e outro. Parece como que cada ano gastáramos todos eses cartos do anexo de investimentos e creáramos infraestructuras e investimentos para a cidadanía, e non é así, porque non se executan. Promoción cultural, inversión, reposición asociada ao funcionamento dos servicios, outras construccións, 92.000 euros, pois tamén. O campo da Fulda da Lavandeira, 180.000 euros, pero é que no 2020 iban 620.000 euros nesa partida. En 2019 tamén 620.000 euros. Claro, aí non iban detalladas as partidas. É certo que vostedes estaban falando desta reforma deste campo de fútbol varios anos. Evidentemente están volvendo a repetir, volvendo a meter neses investimentos, e din que son uns orzamentos creíbles. Como van ser creíbles? Non son. Saímos entendendo por que non queren identificar as partidas, por que son tan reacios a que se definan as partidas, porque evidentemente, pois, se non se definen, pois non é tan fácil facer os comentarios que eu acabo de facer. E o que intentan é agochar a súa incapacidade. Pero, a pesar de todo, os 25 millóns de euros anuais, un ano con outro, gástanse. Pero gástanse en cousas valeiras, en nada que leve a consolidar un modelo de crecemento de infraestructuras e servicios. A súa aportación ao desenvolvemento de Culleredo está sendo prácticamente nula. Mire, pero que ademais son uns orzamentos que burlan a participación cidadá. Lembremos outro ano máis como actúa o señor alcalde no Consello de Participación, entregando un papeliño á entrada, sen facilitarlo antes aos membros e sen terlles facilitado presentado as reclamacións veciñais na súa totalidade para que ese organismo poida deliberar, poida consultar coa xente a quen representan, porque é non só unha mostra de respeto, senón que é a súa obriga, é a obriga que teñen de representar o resto dos colectivos. Este ano nin siquiera se reuniron os consellos sectoriais, solamente o Consello Xeral, directamente para aprobar ese papeliño. Pero é que, cuidado, é que podemos verificar agora que o que vostedes presentan, non o que presentaron en aquel como a súa propia proposta, isto é unha proposta, non representaba o 25% do anexo de investimentos, porque agora temos o dato para contrastalo. Representan o 15%. E vostedes no seu día enchíoselle a boca de decir que levaban ao 25% o porcentaxe de investimentos que se decidirían pola cidadanía, que se decidirían de forma participativa. Pois non, este ano son o 15%, e ademais desa forma que expliquei antes. Non houbo consenso, ademais, para aprobalo. Lembremos que ese 25% non é só o que salira na prensa, non é só o que lle digamos aquí, é que está nun regulamento municipal. O regulamento municipal, no ámbito municipal, é lei, e hai que cumplila. Pois o que quedou, aquelo de levar o 25% quedou en isto. Mire, tamén son uns orzamentos con cuestións inexplicables. Xa lle falei antes, non, da cuestión do pago que se vai facer para o PSON, cando vostede dixo que aportaría un informe xurídico sobre a validez ou non
do contrato, sobre se está caducado ou non. Non se aportou, e desto hai meses que falamos dese tema. A liquidación da Garrocha leva ata 3 informes de valoración. Leva anos de retraso. A sentencia da liquidación do Centro Logístico de Ledoño, temos aquí a acta da Xunta de Goberno na que se falou dela, vale? Aquí hai unha relación escueta en que consiste, non? Pero, evidentemente, non nos cifran ustedes as implicacións económicas que obviamente ten esa sentencia que o Concello, o Goberno Municipal, non recurriu, pero o demandante sí, é dicir, que o demandante non estaba de acordo co que se lle admitía ali. Dito por vostede misma. Entonces, entendemos que aquí facía falta unha anotación de si corresponde imputar algunha implicación económica para que vayamos ter que facer cargo en frente durante o ano 2021 respecto desa sentencia. A Praza de Galicia, di vostede que leva recollido todo o que determina ali? Non o leva todo. Hai unha partida de 246.632,93 euros. Sí, pero é que o que di na sentencia é que se suman varios conceptos de cuestións de tasación pericial. 125.080,73, máis 48.951,97, máis 197.925,02, que suman 371.000 euros e non 246 que vostedes poñen. É dicir, quédanse 120.000 euros por debaixo. É unha sentencia. Non é válido o orzamento se non leva recollidas todas as obrigas as que ten que facer frente o goberno municipal. Por tanto, se non as recolle, non é válido o orzamento. Pero é que, por enriba de todo isto, queda en cuestión a capacidade deste goberno para executar este ou calquera outro orzamento. Acabamos de ver no perfil, na plataforma de contratación, que vostedes cancelaron a licitación ou suspenderon a licitación da reforma da avenida de Vilaboa. Case 1 millón de euros de fondos EDUSI, que sabemos que remataron en 2020. Deberían aclarar si ese 1 millón de euros é recuperable despois desa suspensión. Falan e deberían aclarar tamén, porque na plataforma de contratación non puseron ningún documento ao respecto, simplemente dixeron que quedaba suspendida por outro motivo, por unha cuestión nos pregos de contratación. Deberían explicar o porqué, e explicarlo por escrito ali, non só o que me poden dicir agora, si é que me van dicir algo. Pero é que, respecto do SEDUSI, vostedes temos que lembrar, faláronos de cubrir as vías do tren no Burgo, faláronos de miradores no Salo, faláronos de wifi nas parroquias, faláronos de infinidade de cousas. Eu estas cousas non as vexo en ningunha das licitacións que se puseron en marcha. E creo que con eso fixemos un repaso a un orzamento que de ninguna forma se pode aprobar máis alá. Eu creo que debemos votar en contra, en coherencia con todas estas cuestións que acabamos de decir, que non é unha cuestión solamente de opinión subjetiva, senón de opinión objetiva, de que o orzamento non é válido, non se pode aceptar. Por tanto, o noso voto será en contra. Gracias, señor Chouciño. Ten a palabra Izaskun García, voceira do Grupo Popular. Gracias, señor alcalde. En septiembre del 2020 se aprobaron los presupuestos del año pasado. Han pasado 5 meses y trae unos nuevos presupuestos para este 2021. ¿De qué sirvió la aprobación de los presupuestos el año pasado? Creo que para lo mismo que servirá la aprobación de estos, pues volvemos a percibir que los presupuestos para usted son un mero trámite y vuelve a quedar de manifiesto su falta de planificación a la hora de definir en qué quiere transformar el concello, en qué quiere que sea referente Culleredo y cómo lo vamos a conseguir. Si entramos en el análisis general de los presupuestos, podemos concluir que los ingresos, con respecto a los ejercicios anteriores, parecen demasiado optimistas.
Los años anteriores se ejecutaron alrededor de 21 millones, por lo que no parece muy creíble que este año, aun habiendo bajado su última previsión de 27, vayamos a ingresar los 25 que indican. Con respecto a los gastos, siguen siendo los capítulos 1 de personal y 2 de gastos corrientes a los que destina el mayor porcentaje del presupuesto, aumentando del 70% del año pasado al 80% este año, subiendo un 10% el gasto dedicado a estos dos capítulos. Y aquí es donde empezamos a detectar los graves problemas. El primero en el capítulo de personal. El año pasado, junto con los presupuestos, aprobaron ustedes también una modificación de la RPT, pero en la que se manifestaba, tanto por los grupos sindicales como por el Partido Popular, como usted mismo reconoció aquí y finalmente también en prensa, que esa RPT necesita una modificación en profundidad. Tanto los informes de doña Pilar como de doña Vanessa lo indican, y ustedes saben que tienen ahí una asignatura pendiente. Hay personal laboral haciendo funciones reservadas a funcionarios públicos. Hay determinados puestos de la RPT, señora Marta, que no se consignan en el presupuesto. La cantidad destinada a complemento de productividad y gratificaciones se mantiene por debajo del límite y no se pueden asignar complementos de destino y específicos sin que haya una valoración objetiva del puesto de trabajo. Tanto la secretaria como la interventora indican que hay puestos de trabajo mal valorados, atendiendo a su carga de trabajo, dificultad técnica y responsabilidad. Señor alcalde, se necesita más personal en algunos servicios. Queda de manifiesto que la dotación que tenemos es insuficiente para un adecuado desarrollo de los servicios básicos. Convoque de una vez los procesos selectivos de las plazas vacantes y convóquelos bien. Hemos visto en la documentación que nos han enviado estos días que las ofertas de empleo público del 2019 y del 2020 cuentan con informes desfavorables de intervención de secretaria accidental y de la secretaria general. Tenemos un grave problema en este punto, señor alcalde. Y el segundo problema grave lo detectamos en el capítulo de gastos corrientes. La señora interventora también aconseja reducir estos gastos. Pero ¿cómo los vamos a reducir si seguimos ofreciendo servicios a la ciudadanía sin contrato para ello? Usted se comprometió delante de todos nosotros a sacar a concurso todos los contratos pendientes. Creo recordar en el 2018 que se comprometió a sacar 20 contratos. ¿Y cuántos han sido? 1. Hace un mes. Tenemos una asignatura pendiente con el contrato del agua, tantas veces solicitado y tantas veces prometido. Limpieza viaria, parques y jardines. Le recuerdo lo que significa tener contratos para todos estos servicios de competencia municipal. El vecino paga menos por servicios mejores. Y lo que significa no tener contrato, que ustedes están beneficiando a determinadas empresas en detrimento de otras. En un pleno, hablando sobre este tema, ya les había contado, a ver si toma ejemplo, lo que sucedió en Carballo con la misma empresa que suministra el agua aquí en Culleredo. En Carballo, con un contrato de agua con la misma empresa que nos suministra a nosotros, pagan menos por el metro cúbico de agua. Y la empresa se comprometió a invertir en las obras de reparación y de mantenimiento 3 millones de euros. Señor alcalde, póngase las pilas, por favor. Al contrato del agua se le suman los contratos prorrogados tácitamente sin capacidad ni voluntad política de aprobar y sacar a concurso servicios municipales básicos. Señor alcalde, en un concello en el que cada vez hay un mayor porcentaje a gastar y a contraer obligaciones sin que existan partidas presupuestarias, sin que existan procedimientos de contratación que lo legalicen, en una situación que llegamos a alcanzar los 9 millones de euros en reparos de intervención porque no se ajustaba a la legalidad, dígame qué sentido tiene celebrar o debatir unos presupuestos. En este capítulo de gastos vemos que nada de lo que ahí aparece tiene contrato. Además del agua, la limpieza viaria, el mantenimiento de parques y jardines, la ayuda a domicilio. Dígame usted, ¿qué confianza merecen estos presupuestos cuando ustedes no son capaces de ejecutarlos en el día a día y no son capaces de dar cobertura a los servicios municipales que se están prestando en este momento de forma contraria a la legalidad? Pues esta es la forma de reducir estos gastos. Saque a concurso estos contratos pendientes. Deje de beneficiar a esas empresas en detrimento de otras. Consiga lo mismo que consiguen otros alcaldes, mejores precios, más inversiones por las empresas privadas que gestionan estos servicios públicos. Esta parálisis estructural en la que nos encontramos, esta falta de capacidad de ejecución de los presupuestos, no nos la puede discutir, porque los datos están ahí, porque también tenemos remanente, 9 millones de remanente, de ahorro.
Y usted todavía creerá que puede sacar pecho con esto. Pues no, señor alcalde, su función, la función del concello no es ahorrar, tampoco es endeudarse. Es gastar lo necesario para ofrecer lo mejor a los ciudadanos, demostrando que son incapaces de ejecutar el presupuesto, que son incapaces de gastar todo lo que se podría gastar, porque no se plantean una bajada de impuestos y de tasas. Desde el Partido Popular hemos pedido en numerosas ocasiones bajadas de impuestos municipales. Es inaudito que con la que está cayendo, la única ordenanza fiscal que haya modificado sea la de terrazas. Desde nuestro grupo municipal pedimos que también se reduzcan los impuestos directos de IBI, de IVTM y del IAE y las tasas. Debido a los efectos del COVID en la economía tanto de las empresas como de las familias, desde nuestro grupo municipal se presentaron una serie de propuestas en esta línea, pero comprobamos que no se han tenido en cuenta. También es de obligación solicitar que en estos presupuestos que se quieren aprobar inicialmente hoy se dedique una partida mayor de ayudas directas a pymes y autónomos. Es vergonzoso que se dedique el doble de dinero, 433.000 euros a sueldos del grupo de gobierno, frente a los 250.000 euros para todos los autónomos y pymes del concello. Aquí también traemos a colación la incapacidad de este gobierno que con mayoría absoluta no es capaz de aprobar un plan general. Su aprobación significaría conseguir suelo industrial a precio competitivo, que con una bajada de impuestos le podríamos hacer la competencia a Arteixo, a Laracha, a Carballo, y que no se instalaran allí todas las empresas, sino que también ser nosotros motor generador de empleo en la comarca para nuestros jóvenes y en estos tiempos en los que nos encontramos. En estos presupuestos vemos que sigue sin existir una clara política municipal de vivienda. No existe. No se hace nada con respecto a esta materia. Se vienen aportando los mismos datos que hace 25 años sin que se concreten bases de una política municipal en materia de vivienda. No existe una política de ayuda a la pequeña y mediana empresa. 6.000 euros de transferencia he visto en los presupuestos al comercio, turismo y pymes. No existe una política de ayuda a los autónomos. No existe un ambicioso plan de formación municipal. No hay políticas de infancia destinadas a los mayores, a la mejora de calidad de vida de nuestros barrios. No hay una sola partida dedicada a becas escolares, aquellas becas famosas para comedor, para estudios, para el conservatorio, para el... O sea, todo eso, nada. Hay unos servicios sociales saturados. No reconocen en sí concreción partidas suficientes para definir una auténtica política social orientada a las familias que van a necesitar recursos económicos. No existen prioridades que estén jerarquizadas. Solamente en la memoria de la alcaldía sobre los objetivos de este año se ve que todo aquí es improvisación. En el capítulo 4 de transferencias corrientes solicitamos que se promuevan procedimientos de subvenciones de concurrencia competitiva, tanto en educación como en cultura como en deporte, para que terceros puedan acceder a las mismas a través de procedimientos de publicidad, objetividad e igualdad, evitando así la arbitrariedad en las concesiones de estas. Y en este punto queremos recoger también las quejas de las asociaciones deportivas que nos han transmitido que todavía no han cobrado parte de las subvenciones del 2019. En el capítulo 6 de inversiones a realizar, se trata de un documento continuista que arrastra partidas desde hace varios años. Volvemos a ver proyectos presupuestados para años anteriores, que nuevamente aparecen en este presupuesto, lo que indica que existe una pura y dura inacción e inercia de proyectos iniciados en años anteriores, y lo que volvemos a ver es la incapacidad de su equipo de gobierno, falto de ideas y de un proyecto global para Culleredo. No hay ambición en estos presupuestos. Son como parches que van tapando agujeros. Además, señor alcalde, si no se han llevado a cabo hasta ahora, tampoco se van a llevar a cabo este año. ¿A qué espera, señor alcalde? Es que es lo que no entendemos. ¿Qué espera, el 2023 a tener todo al último año para las elecciones? Solo se destinan 400.000 euros para el alcantarillado, pero no hemos encontrado ninguna partida para saneamiento. Otra vez vemos que se olvida del rural y que no recoge una de las demandas más solicitadas. La CROS también ha anunciado varias veces en prensa todos los proyectos que va usted a ejecutar en esa zona. Vemos que todo se queda en nada, ni una partida vemos destinada para esos terrenos. Seguimos esperando respuesta, ya no de los resultados analíticos, sino de saber si se ha analizado o no esos terrenos, porque la última vez usted lo desconocía. ¿Ya ha preguntado? ¿Se ha hecho algún análisis? Tenemos también la Plaza de Galicia, que no coincide lo que dice la sentencia con la partida que ustedes destinan para esto. Los vecinos nos siguen preguntando qué pasa. ¿Ha tenido un nuevo requerimiento usted para ejecutar esto?
No entendemos tampoco el retraso en esta obra. Otra de las sorpresas es que no aparecen en estos presupuestos las famosas inversiones a cargo de los fondos EDUSI. Inversiones que han sido una y otra vez nombradas en presupuestos participativos, en prensa, nuevamente en prensa, pero que nunca ejecutan. ¿Será por fin definitivamente este año el de su ejecución? ¿Hasta cuándo tenemos de plazo para no perder esos fondos? Es otra de las preguntas que desde el Partido Popular le hemos hecho en reiteradas ocasiones, pero en la que nunca tenemos respuesta. También esperará al 2023. Es de agradecer que aún no habiéndonos llamado en ninguna ocasión para ponerse en contacto con nosotros, porque aunque estemos en la oposición, ideas no nos faltan y ganas de trabajar tenemos. Tampoco en este apartado haya incluido inversiones se me ha ido la... Es de agradecer que en este apartado se haya incluido alguna de las inversiones solicitadas por mociones del Partido Popular. Pero claro, seguimos echando muchas en falta. También en este punto quiero hacer mención a los presupuestos participativos. Un año más volvió a sorprendernos en el Consejo de Participación Ciudadana. Un año más, tanto las personas que estábamos allí, como los miembros de la oposición, como los representantes de las asociaciones, le recriminamos el paripé que son los presupuestos participativos. Recibimos un presupuesto cerrado, indicando unas obras que se iban a realizar y que había que votar, y una explicación. Tanto representantes de las APAs como de las asociaciones vecinales como deportivas le dijeron que así no se podía hacer. Hay que ser serios y responsables, porque defendemos el interés general y estos presupuestos no están orientados al interés general. Es por todos los puestos, señor alcalde, que desde nuestro grupo municipal nos resulta imposible apoyar estos presupuestos. Bien, muchas gracias. Tiene la palabra Marta Iglesias, concejera de Facenda. Moitas gracias, señor alcalde. Bueno, quería comenzar dicindo que para o Goberno municipal o máis importante é a mellora da calidade de vida dos nosos veciños. Con independencia de todo o que ustedes comenten, os presupostos son números, pero ao final tradúcense en accións que van dirixidas aos nosos veciños e para nós o máis importante son as persoas. Para iso, nestes presupostos dotamos partidas coas que facilitar ás persoas as prestacións económicas de emerxencia social, coas que axudar aos traballadores autónomos e empresas o mantemento da súa actividade, coas que apoiar as mulleres víctimas de violencia de xénero, coas que axudar aos estudantes, axudar ás asociacións e ás comunidades de veciños, adquirir equipos de protección e hixiene, EPIs, coas que invertir en procesos de administración e información electrónica, coas que mellorar os centros sociais, as instalacións deportivas e os parques e xardíns. E, con respecto ás súas intervencións, decir... señor Mourelle, os presupostos, usted o único que ven a decir é que os presupostos non se executan. Os presupostos se executan e todos os anos traemos a liquidación dos mesmos e se executan en partidas importantes, en todas as que podemos levar a cabo. Os presupostos, señor Chouciño, trouxémolos o antes que poidemos e os ingresos non son nin demasiado optimistas nin demasiado pesimistas. Adecúanse ás liquidacións dos orzamentos que houbo dos anos anteriores. De feito, todos esos presupostos, tanto en impostos directos como indirectos, os impostos directos están basados nos padróns que existen, non nos los inventamos. Este orzamento di vostede que mingua. Mire, se nos poñemos a facer contas, en realidade non é que mingue, é que en realidade aumenta. Ainda que parezca que a cifra é inferior que a do ano pasado, de feito, o orzamento é non recordo agora mesmo a cantidade exacta, pero é un pouco menor que o do ano pasado. Se vamos ao ano pasado, ou no ano 2020, iban incluídos no orzamento casi 4 millóns de euros para o EDUSI. Este ano, o presuposto non incluye esa cantidade, pero en cambio disminuye unha cantidade moi inferior. Se lle digo con exactitude, porque o teño aquí anotado e non me lembro ahora mismo exactamente, eu creo que era un 9,7% exactamente. O presuposto este ano mingua un
9,7%. E o ano pasado, con respecto ao ano anterior, era un 9,6%. É dicir, o presuposto este ano, sin ter incluído EDUSI, baixou sobre 2.600.000 euros. E tendo en conta que o EDUSI eran prácticamente o ano pasado 4 millóns, en realidade o presuposto aumentou. E esas inversións do EDUSI veránse incorporadas ao orzamento ao longo do exercicio tal e como lle dixo. Con respecto a que o gasto corrente debería conterse, que gastamos sin control, mire vostede, o gasto corrente é o necesario para afrontar as necesidades dos nosos veciños e veciñas. Se deixamos de facer gasto corrente, deixamos de prestar servicios. Dígame vostede que servicios deixa de prestar ao cidadán para que nos reduzamos máis o gasto corrente. Ademais, hai que ter en conta que cando se liquida o orzamento nunca gastamos máis do que temos, por lo tanto somos prudentes. Non me pode decir que gastamos sin control o gasto corrente. Con respecto a que non son cribles, bueno, pois o que lle estaba dicindo, os presupostos son cribles e as liquidacións do orzamento así o demostran. Con respecto á enaxenación de inversións non sedicales, pois mire, vostede, a nosa previsión é enaxenar un solar que temos en Moncho Reboiras. De todas formas, cando se leven a cabo o expediente para a súa enaxenación, será cando lle demos conta exactamente do terreno que se vai a vender e do seu presuposto exacto, aínda que está feito unha valoración aproximada polos técnicos municipais. En canto ao reparo que decía vostede da señora interventora e da señora secretaria, a que en ocasións a denominación do proxecto non está suficientemente determinada. Bueno, pois mire vostede, no anexo de inversións di a señora interventora, cuxo informe preceptivo e vinculante, que contén o contido mínimo exixible. Si ben algunhas denominacións non estén suficientemente identificadas. Mire, todas as denominacións dos proxectos que se van a executar con cargo ao presuposto deste ano están perfectamente identificadas. É certo que algunhas certificacións ás que vostedes se referían non teñen unha denominación máis concreta, pero porque xa se refiren a proxectos de anos anteriores que están en execución. Pero todos os proxectos novos que veñen incluídos no orzamento deste ano están suficientemente especificados. E, sin lugar a dúda, porque así o dice a interventora, que é a máxima autoridade ao respecto para informar este presuposto, porque, de feito, o seu informe é vinculante e favorable, pois hai que decir que cumple con todos os requisitos mínimos que exixe a lei. E, ademais, dice tamén, aínda que só sexa este ano a nivel informativo, que desde o punto de vista de estabilidade presupuestaria presentaría capacidade de financiación. En canto á incorporación de remanentes de crédito, dice vostede que se traen cuestións que son financiadas con fondos DUSI, que os anunciamos como proxectos novos. Non os estamos anunciando como proxectos novos, nin os estamos metendo no orzamento deste ano. Os trouxemos xa no orzamento do ano pasado. Sabe vostede que son proxectos europeos con unha longa execución e con moitos trámites que se executarán ao longo do seguinte exercicio e por eso van a vir como incorporación de remanentes, pero que son investimentos con financiación afectada. E, polo tanto, simplemente yo estamos dicindo, entre outras cuestións, porque vostede me preguntou na anterior comisión informativa por estes investimentos. Fala dos 42.000 euros que foron dotados para o PEXON, para pagar os servicios de redacción. Di vostede que non sabe si tal. Isto pois é unha cantidade que temos que traer no orzamento para o último pago comprometido do PEXON, independentemente de que o contrato este caducado ou non, que é unha cuestión que ainda está sin resolver. Independentemente deso,
o contrato non está resolto e, polo tanto, os servicios prestados habrá que financialos e, en calquer caso, en este momento é imprescindible incluir esta cantidade no presuposto. Para adquisicións de terreos, me dice vostede unha vez máis que non saben que terrenos vamos a comprar ou que terrenos se compraron. Firmouse un convenio e vai a ir tamén con cargo a incorporación de remanentes para unha adquisición de terreos en Castrolaxe con cargo ao orzamento do ano pasado. Tampouco é, en realidade, obxeto de debate neste orzamento. E para nós é imprescindible adquirir varios terreos con cargo ao orzamento deste ano, pois que nós pensamos facer o Centro Social de Cabana. Para eso precisamos adquirir os terreos, precisamos adquirir outro pequeno terreo que hai en Castrolaxe para facilitar o acceso, precisamos adquirir un terreo para aparcamento en Costa da Lonxa e, para estos e outros terreos que sexa necesario adquirir, necesitamos dotar unha partida. É posible que incluso haxa que incrementala. Os investimentos en parques e xardíns. Volve vostede a insistir no contrato de mantemento. O contrato de mantemento é para a reposición, para a reparación, non reposición, perdón, para a reparación dos elementos xa existentes, cando están deteriorados, cando un banco se pode pintar ou se lle pode arranxar unha pata, para eso é o servicio de mantemento. E xa yo dixen na miña intervención precisamente para que xa nin preguntara, porque esta dúbida tamén lle xurdiu na comisión informativa, en que aquí levamos investimento para reposición e para investimento, é dicir, para adquirir novos elementos para esos parques e xardíns que evidentemente non van con cargo ao contrato de mantemento, e para a reposición, é dicir, cando un banco xa non se pode arreglar, hai que mercar outro, senón iría a mantemento. O Centro Rural de Dinamizador de Persoas Maiores é unha das inversións ás que se chegou a acordo cos veciños e veciñas de Celas e que contamos levar a cabo durante este exercicio. En canto á adecuación da escenografía de múltiples, que dicen vostedes que metemos unha partida, pero que claro que hai unha obra recentemente feita, pero que non incluiu esa partida. Esa é unha parte para mellorar ese escenario, para mellorar a acústica, e é imprescindible ter un servicio de calidade para cando os nosos veciños e veciñas acudan ao teatro, que teñan un servicio de calidade. A actuación da Torre de Celas, o 1,5% cultural, é unha subvención que sí que se solicitou en algunhas ocasións, pero que de momento non foi concedida, que non obstante había que incluíla no orzamento e que este ano se solicitará unha vez máis e por eso a incluímos tanto en gastos como en ingresos. Campos de fútbol. Decirlle, vamos a ver, se me ver o anexo de inversións, que para os campos de fútbol, en esta ocasión van dotados 188.554 euros para cambiar o céspede do campo de fútbol da Lavandeira, no Burgo, e 42.300 euros para melloras na pista de fútbol que hai xunto ao Colexio Sofía Casanova. Decía vostede que en anteriores orzamentos levábamos unha partida superior, pero dese conta que o campo de fútbol de Tarrío irá con incorporación de remanentes, está en contratación, xa se executou o campo de fútbol de Almeiras, e decir tamén que en canto ao campo de fútbol do Portádego, que se vai a contratar un proxecto de execución do campo para estudiar a súa viabilidade. Para nós é moi importante invertir en instalacións deportivas porque consideramos que é prioritario que os nosos xóvenes poidan facer deporte nunhas condicións favorables. Que os presupostos, os investimentos non son cribles. Vamos a ver, se non foran cribles non resultarían positivas as liquidacións. Dese conta que o ano pasado, sin ir máis lonxe, tuvemos un remanente do ano pasado soamente de uns 200.000 euros, o sea, nos axustamos moitísimo ao que era o noso orzamento.
A participación cidadá é certo que non se reuniron os consellos sectoriais e só o xeral. Creo que vostede sabe perfectamente na situación que nos atopamos. De feito, gustaríame que este pleno se houbera podido celebrar en esta ocasión xa telemáticamente. Esperemos que o seguinte así o poida ser e que, bueno, non estemos aquí tampouco demasiado tempo porque a situación da pandemia está como está. Decir que, decía vostede, que non representa o 25% das inversións. Sí que representa o 25% das inversións. Dese conta que para o cálculo dese 25% os proxectos con financiación afectada non contan, como non podería ser de outra forma, porque son con cargo a subvención. A liquidación da garrocha, dice vostede, está sin facer. Bueno, evidentemente, como está sin facer, pois non se pode incluir o ingreso, en canto non se faga por prudencia, porque dotar uns maiores ingresos levaríanos a, como vostede sabe, o presuposto ten que estar equilibrado, levaríanos a ter que dotar unhas partidas de gasto que despois executaríamos sin o ingreso correspondente, e iso sí que nos levaría a desequilibrar a execución do orzamento. E o mesmo digo con respecto á sentencia do CLT, que tampouco está incluída, dese conta que é unha sentencia que non é firme e que o que ven a decir esa sentencia é que é necesario facer a liquidación. Cando se faga, se abonará, pero de momento non é firme. En canto á Praza de Galiza, xa lle dixen na miña intervención, o que pasa que non me debeu de escoitar, que a sentencia non determina cantidade alguna. É máis, alí, outra vez a raíz da súa intervención na comisión informativa, na sentenza, esos números que usted dixo, que sumaban 300.000 euros, eran os números que a parte demandante poñía na súa demanda. Con posterioridade, ao longo do procedimento, houbo unha pericial na que o perito xudicial tasaba exactamente o importe da reparación no importe que nos decidimos consignar no orzamento a falta de outro importe que fose máis exacto, porque, como lle dixen, mentras non teñamos o proxecto non podemos incluir a cantidade exacta na que valorar esas obras, aínda que como nós temos un proxecto realmente máis ambicioso que recolle unha mellora integral, sabemos que esa cantidade a vamos a ter que incrementar con cargo ao orzamento, con cargo a remanentes. Dice vostede que suspendemos a licitación da obra da Avenida de Vilaboa. Bueno, tampouco forma parte deste orzamento, pero xa que o di, pois simplemente comentarlle que houve un erro nos pregos de contratación da Deputación, que por eso hubo que suspender esa licitación, que se reanudará inmediatamente. O erro era algo unha contradición que existía en canto ao personal desempregado que tiña que contratar a empresa adxudicataria. Non podíamos seguir para adiante sin antes solucionar ese conflito, porque se a obra xa estuvese adxudicada o perxuicio sería maior. Paramos a licitación e sacarase esa fase novamente unha vez correxido ese tema. No EDUSI non ve en ningunha das licitacións en marcha cousas que se anunciaron. Bueno, no EDUSI, como lle dixen, está todo o EDUSI, o que non se executou irá todo íntegramente á incorporación de remanentes. E en contestación á súa intervención, señora Izaskun, con respecto aos ingresos que son demasiado optimistas, creo que xa lle contestei na resposta ao señor Chouciño. Di vostede que nos presuposto nos capítulos 1 ou 2 que se dedica a maior parte do gasto. Bueno, claro, é que en gasto corrente é onde se están pagando os servizos do noso Concello e en persoal. Vostede, por un lado, di que o persoal non é suficiente e que así o dicen a señora secretaria e a señora interventora no informe. E nós estamos totalmente de acordo. A nós gustaríanos que por lei nós non podemos incrementar a tasa de reposición e nós somos perfectamente, estamos totalmente convencidos de que esa necesidade de persoal existe. E bueno, esperamos poder levar a cabo esa contratación o máis pronto posible. Pero todas as contratacións de persoal conlevan gasto. Aquí non contratamos persoal e non lle pagamos. Non pode decir que temos moito gasto de persoal e que despois necesitamos contratar máis persoal.
Di vostede que a RPT necesita unha modificación profunda, que os postos de traballo están mal valorados. Mire, os postos de traballo xa foron valorados na RPT que temos agora mesmo en vigor. E non houbo, os recursos que se puxeron en aquel momento foron todos desestimados cando se aprobou. Sabemos e somos conscientes de que é necesaria unha nova valoración e para eso vamos a facer unha nova revisión da RPT que xa está conveniado facela cos sindicatos. Por lo tanto, non pode decir eso. Está sin facer porque as cousas que están sin facer hai que facelas. Aquí non me aparecen as cousas feitas sin que ninguén as faga. Precisamente hai que facela. Pero iso non quere dicir que non existira xa unha valoración en un RPT anterior. Por suposto, xa están convocadas, xa están as OPEs do ano 2018, do 19 e do 20 e se traerán os proxectos selectivos. En canto ao gasto corrente, bueno, pues, o mesmo que decía no caso anterior, para reducir o gasto, dígame vostede que partidas quitamos. Di vostede que existe un remanente de 9 millóns. Para vostede eso será malo. Para nós nunca é malo ter uns gastos. Pero houberános gustado podelos executar. Pero en algún momento non se podían executar porque senón incumpriríanse algunha regla de gasto. E nós cumplimos sempre con todas as reglas que nos foron impostas por lei. Que se nos planteamos unha baixada de impostos e tasas, como vostede sabe, bueno, aquí trouxemos a pleno a eliminación da tasa de terrazas para o longo deste exercicio. Poderíamos quitar todos os impostos e tasas. Dígame vostede entón con que financiamos o orzamento, porque nós non acudimos ao endevedamento en ningún momento. Entón, para financiar os gastos é necesario contar con tasas e impostos, senón non poderíamos financialos. Se me dice vostede que os quitemos, dígame tamén, outra vez máis, que inversión sacamos, que gastos sacamos, porque así é como se financia, permítame, as administracións públicas. Solicitan unha partida superior para pymes e autónomos. Acabo de decir que esa partida será incrementada en todo o que sexa necesario para que ninguna pyme ou autónomo que nos solicite axuda se quede sin ela. De feito, e lle puxen o precedente do ano anterior, axudámosles a todos os que os solicitaron e que cumplían cos requisitos, evidentemente. Que non hai unha partida para becas escolares, pois sí, hai unha partida, e xa lle dixen que hai unha partida de 99.000 euros para educación. Solicitan, isto sí que xa me deixou descolocada totalmente, que se promovan procedimentos de subvencións de asociacións de concurrencia competitiva, non a dedo. Mire, os únicos procedimentos de subvención que temos aquí para as asociacións son de concurrencia competitiva. Nós, no orzamento, non temos subvencións nominativas en este momento. Nin as temos no orzamento deste ano, nin foron no orzamento do ano anterior. E en canto a subvencións do ano 2019, que vostede decía que ainda non as cobraron, están todas xa resoltas. Non existen partidas para saneamento, dixeno na miña intervención, que o saneamento para nós é prioritario para Culleredo e por eso vamos a dotar unha importante partida para poder incrementar con unha modificación do orzamento e con cargo a remanentes o importe dedicado a saneamento. Igualmente ocorre ca Cros. O da Praza de Galicia, creo que xa yo contestei ao noso compañeiro señor Chouciño, me di que non aparecen nestes orzamentos inversións para os fondos EDUSI e xa lle dixen que van con cargo a incorporación de remanentes que non se poden meter en este orzamento. E, por suposto, o prazo para que todas as inversións derivadas dos fondos EDUSI sexan levadas a cabo. De momento temos hasta o 2022, pero nos esperamos que ese prazo se vexa incrementado. E me dice vostede que non os chamamos, que teñen ideas e ganas de traballar e que plasmamos ideas súas no noso orzamento. Mire,
as ideas que plasmamos foron as que nos propuxeron os veciños e asociacións en este concello, porque igual que vostedes estarán en contacto, por suposto, non o dubido, cos veciños, nós tamén. E procuramos facer, na medida do posible, estes orzamentos son para mellorar a calidade de vida dos nosos veciños e veciñas. E todas as propostas lle las debemos a eles. E vostedes en ningún momento mostraron ninguna voluntade, nin de querer comunicarse con nós, nin de aportarnos ninguna idea para o orzamento. Tuveron oportunidade de facelo cando se empezou a falar destes. De feito, vostedes mesmos me preguntaron na comisión informativa cando vai o orzamento. A nosa idea inicial era traerlo o mes de decembro e non propuxeron en ningún momento pois sentémonos que nós temos ideas ou llas pasamos de alguna forma. En ningún momento. A súa colaboración é absolutamente nula. É máis, o único que vimos a ver nos orzamentos destes últimos exercicios non é soamente, non teñen vostedes ningún interés en que estes orzamentos se leven a cabo rapidamente e que resolvamos os problemas dos cidadáns. De feito, incluso, sei que os alentan en moitas ocasións a que, unha vez que se sean aprobados inicialmente, recurran contra os mesmos. E non é coa finalidade, nin porque os presupostos estén mal. Estes presupostos están feitos perfectamente. O que pasa é que vostedes o que non queren é que entren en vigor, o que intentan é retrasalos o máximo posible. A vontade de colaboración e de diálogo, dende o meu punto de vista, é cero. De todas formas, moitas gracias e espero que os apoyen. Ben, abrimos unha segunda quenda de intervencións. Quen pide a palabra? Señor Chouciño e Zascon. Señor Chouciño, ten a palabra. Gustaría empezar polo final, pola última intervención da señora Marta Iglesias. Di que desde a oposición non facemos propostas, que as ideas que plasman son as dos veciños e que ademais entorpecemos invitando aos veciños a alegar o orzamento. Vamos a ver, as alegacións ao orzamento é un dereito recollido por lei, é un dereito veciñal, é un dereito de todo o mundo a decir non me sinto representado en eses orzamentos, as necesidades do meu rueiro, as necesidades da miña parroquia non están recollidas no orzamento. E iso enlaza co anterior. Si temos un sistema supostamente para poñer en marcha un orzamento participativo e funcionara, e non o que fan vostedes, ese paripé que lle estamos dicindo desde os grupos da oposición, insisto, non houbo consenso, non houbo unanimidade en absoluto no Consello de Participación Cidadá para a aprobación do orzamento participativo, que leva o 15 e non o 25. Non sei de onde saca iso de que a financiación aceptada en conta, porque iso non é o que lle contan aos veciños. Entonces, que ustedes achaquen o retraso do orzamento despois de que o ano pasado trouxeron o orzamento no mes de xullo e que este mes veña o 4 de febreiro e que lle boten a culpa aos veciños do retraso no orzamento, vai moito máis alá da demagoxia. Isto é inaceptable. Por tanto, claro que informamos aos veciños do dereito que teñen a alegar, de decir, non sinto reflexadas as necesidades da miña parroquia, do meu rueiro, da miña rúa, en ese orzamento. E necesito unha explicación, necesito que me digan por qué, necesito poder propoñer, oiga, deberían ustedes incluir esto. Por tanto, eu creo que aí, por eso quería empezar por isto por o final, porque parece gravísimo o que acaba de decir usted. Entonces, as ideas que se plasman son as dos veciños? Non. Vostedes non lle facilitaron ao Consello de Participación Cidadá, aos membros do Consello de Participación Cidadá, representado por representantes escollidos, a súa vez, por membros dos Consellos de Participación Sectorial, non lle entregaron toda a lista das propostas. Escoller e deliberar, que é así como está recollido no regulamento, é escoller entre varias. Non que vostedes lle digan,
teñen que aprobar isto. Levanten a man, se non vamos decir por aí que non queren que se fagan estas cousas. Non. Eso non é o que está recollido no regulamento, non é o que di o sentido común, a sensatez de como ten que ser un orzamento participativo. Claro, ustedes fan o chanchullo, fan a trampa, e despois queixanse de que os veciños digan: eu non vexo reflexadas as necesidades do meu rueiro, da miña parroquia, da miña rúa, en ese orzamento. Claro, como o van ver? Entende? Os veciños son perfectamente comprensivos se se lles di: oiga, os recursos son limitados e susceptibles de usos alternativos, como di o principio económico. E isto non poderá ir este ano, poderá ir po que ven, pero iso hai que plasmalo, hai que deliberalo cos representantes, e non o que están vostedes facendo habitualmente, non é deste ano. Entonces, volvendo a xa non ao final do que dixo, houve cuestións na que ustedes se lucían, non? É dicir, o argumento demagóxico de gasto corrente, queixanse ustedes de que é moi elevado, que queren que quitemos do orzamento, queren que non paguemos o alumbrado público, non sei que máis. Non, explicouse. É demagogo por eso, porque se explicou antes. Por tanto, vostede ignora o que se explica e di: vou acudir ao argumento demagóxico, vostedes queren que non haxa alumbrado público, que non se arreglen os baches, que non haxa servicios. Non, explicouse perfectamente o como. 68% do gasto ao marxe dos procedementos de contratación en 2019. Unha barbaridade, baten récords ustedes. Que quere decir eso? Quere decir que cando ustedes lles chega unha factura e analiza a interventora e a secretaria, din: esta factura de 40.000 euros non se corresponde con ningún contrato licitado conforme a lei. Que a ver se o explicamos todo. E din: no, reparo. E ustedes, de forma xa mecánica, totalmente burocrática, que o teñen xa totalmente interiorizado, din: o alcalde levanta o reparo, que se pague. Doctrina do enriquecemento injusto. Se non lle pagamos, sería injusto que non cobrara polo seu traballo. Eso está ao marxe dos procedementos legais. Pero estou invocando solamente unha cuestión meramente leguleya, para que se me entenda. Non, é que a lei fixo así porque di que se licitamos as cousas por concurrencia competitiva, se sometemos a licitación, eso implica que a concurrencia, está demostrado, a lei recollo así, de que abarata os custos. É dicir, se nós collemos 1.400.000 euros que vai no orzamento para a sardinería e o sometemos a licitación, presentaránse varias empresas que, por concurrencia, dirán: pois eu podo facelo un pouco máis barato, eu podo facelo un pouco mellor, eu ademais podo che dar, ademais do que me pides, isto a maiores, porque a miña empresa ten esta facilidade, ou está máis cerca, ou ten máis maquinaria xa adquirida, ou porque ten uns traballadores máis cualificados, ou polo motivo que sea. Entonces, a concurrencia competitiva millora os servicios, proporciona máis utilidades e abarata os custos. E iso é o que lle estamos dicindo. E iso entendo eu que é o que quere dicir a interventora cando di que sería de desear conter ese capítulo de gasto. Por tanto, non se me vaya pola demagogia de ustedes non queren que haxa alumbrado público. Por Dios. Entonces, eso respecto a esa cuestión que usted contesta, non? Di que a modificación está facéndose. Eu isto levo indo desde que cheguei a esta corporación, en 2015. Estáse facendo. Bueno, e con eso quedan tan tranquilos. Non nos din nada concreto, nin unhas datas, nin en que estado está a tramitar. Non, está facéndose, xa está ventilado o tema, non? Falan de que hai limitacións pola taxa de reposición, para que, efectivamente, é que lles vanlle caducar as OPEs que teñen en marcha. Porque usted di que están convocadas. Non están convocadas. A nós non nos consta. O mellor que me podría pasar é que me corrixa usted, porque non nos consta. É certo que hai unha restricción para poder
convocar plazas, pero das poucas que poden convocar non o fan. Ustedes saberán por qué. Di que a suspensión da obra da Vilaboa que houve un erro nos pregos. Bueno, eu mirei esta noite na plataforma de contratación, ali di que motivo outros, pareceme recordar, falo de María, outros erros ou outros motivos, ou sí que di que hai un error no prego de cláusulas no de administrativas particulares, pareceme recordar, pero nada máis, non explica máis. Está ben o que acaba de comentar, pero eu rogarei que subiran a plataforma de contratación para que se poida ler ali e que poida ver todo o mundo. Que a Praza de Galicia vai imposta por tasación pericial. Bueno, eu fixen aquí a exposición do que pon na sentencia. E podo estar aberto a que haxa unha reinterpretación que eu non entendo. Pero, desde logo, o seu argumento é moi pouco convincente para que sea así. A sentencia do centro logístico que non é firme, pero sabemos que ustedes renunciaron a presentar recurso. Que non presentou foi a parte que demanda. Por tanto, cando se fai eso, é porque non estás conforme co que che reconocen, pero que che reconoceron xa che reconoceron. Por tanto, deberían ustedes aclarárnoslo. Bueno, nós pediremos acceso a esta sentencia para ver si efectivamente se concretan implicacións económicas que nos dan, o sea, parece blanco en botella que sí. Respecto a Garrocha, igual que colo CLT, aquí son prudentes, en outras cuestións xa non son tanto, non? É dicir, en a sanación de terrenos din ustedes que van vender un terreno que teñen na rúa Moncho Reboiras. Eu pregúntome, eso, o primeiro punto, non pode ir detallado no anexo de investimentos. Non pode dicir en a asignación dun terreno en Moncho Reboiras. Non o pode dicir. Eso é o que quere decir que estean insuficientemente detalladas as partidas. Unha delas, hai máis. Pero é que o que nos acaba de sorprender é dicindo que o Concello de Culleredo vai vender unha parcela en Moncho Reboiras. Non se lles ocurre nada a que dedicala. Avaliaron algunha alternativa? Porque despois temos que facer un colexio e temos que comprar parcelas privadas. É dicir, isto é un sinsentido. Eu creo que ben se podería avaliar que facer con unha propiedade municipal antes de enasenala así máis. Incluso, eu non sei as características, pero incluso non sei se se trata dunha parcela edificable, polo importe parece que sí. Non sei se é posible avaliar as condicións desa enasenación, é dicir, se poderíamos exixir que se dedicara a vivendas de protección oficial ou de promoción social. Non, simplemente vamos vender unha parcela. Eu non sei de onde parte a idea, estaría ben que non a contaran, de onde parte a idea de vender unha parcela municipal. E creo que o tema do orzamento participativo, bueno, dicen que empezaba xa antes porque, como insistiu ao final, me pareció tan escandaloso. Insisto en que de cribles nada, digo ustedes que son cribles porque as liquidacións son positivas. As liquidacións son positivas porque efectivamente cando hai unhas bases de contratación que permiten andar movendo as partidas dun lado para outro, é dicir que é como se houbera unha sola partida. Hai un presuposto, aí se saco do que eu falo sempre. Por tanto, claro, cando se acaba o saco, parase de gastar. Está. Entonces, pois incluso podemos ter hasta superar. E como non hai unha planificación, non hai un gasto a largo plazo, pois nada, adecúase a cousa así. Por exemplo, pois no último mes do ano anterior, pois decídese, debía ser, joder, queda pasta aquí e tal, pois nada, 250.000 euros, un cuarto de millón de euros para pagar unhas supostas unha paga aos funcionarios por un suposto rendemento extraordinario durante a pandemia. E así é como van facendo vostedes, a salto de cabalo. Insisto, nós vamos votar en contra por todas as cuestións que creo que quedaron sobradamente demostradas. Moitas gracias.
Gracias, señor Souciño, por a súa exposición. Ten a palabra Izaskun García. Gracias, señor alcalde. Bueno, señora Marta Iglesias, que no colaboramos ni aportamos, que no buscamos el bien de Culleredo. O sea, son acusaciones muy graves que nos está haciendo cuando sabe perfectamente que en todos los plenos nuestro grupo municipal y los otros grupos de la oposición traemos mociones, ruegos y preguntas que no nos las inventamos nosotros, que recogemos el sentir de los vecinos de Culleredo. Entonces, me parece muy grave lo que usted ha dicho hoy en este pleno. O sea, espero que se retracte o que pida una disculpa, porque decir que la oposición de Culleredo no trabaja por los vecinos de Culleredo es vergonzoso, señora Marta Iglesias. Después, lo que también quiero, o sea, en la primera vez que vi el tono amenazante del señor alcalde cuando llevábamos unas propuestas, que me quedé sorprendida, o sea, es que aquí los que amenazan son ustedes, porque el señor alcalde, en una de las mociones que presentamos después de lo del COVID, con propuestas, con bajadas de impuestos, con ayudas a autónomos y a pymes, lo que nos dijo, palabras textuales no, pero lo que nos vino a decir fue, mire, todas estas ideas nosotros ya las habíamos valorado, unas no se pueden hacer y otras ya las habíamos pensado nosotros antes. Entonces, no se crean que se van a poner ustedes ningún mérito con estas cosas, o sea, que van a sacar ningún rédito político. Esa fue la actitud colaborativa del señor alcalde cuando nosotros presentamos propuestas a esta corporación. Entonces, también notamos el tono amenazante, como decía muy bien el señor Souciño, cuando en los Consello de Participación Ciudadana nos vienen unas propuestas cerradas y hay que votarlas sí o sí, porque la amenaza fue, como esto no salga, pues no se harán. Entonces, claro, están los presidentes de las asociaciones de tal y dicen, joder, a ver si esto no se va a hacer y la culpa va a ser mía por votar esto en contra. Es que las cosas no funcionan así. O sea, si son presupuestos participativos, tendremos que participar en la elaboración de esos presupuestos, no venir con una propuesta cerrada, señora Marta Iglesias. ¿Lo entiende? Después, hablando, vamos punto por punto de lo que fui recordando. De lo de la RPT. O sea, es que la aprobación de la RPT de septiembre, aprobada por ustedes, en esos informes ya todos los grupos sindicales hablaban de que se necesitaba una reforma en profundidad que no se había hecho, que había que aprobarlos rápido para poder aprobar los presupuestos. No sé si usted lo recuerda, pero es que en esa RPT ya se había quedado en que había que modificar profundamente la RPT porque no había no se decía, no se definían los puestos. Después, con el tema del gasto corriente, de que si nosotros queremos dejar de dar servicios reduciendo el gasto corriente, que a ver qué dejábamos de hacer, pero es que se lo hemos explicado muy bien. Es que si nosotros tenemos contratos en los servicios públicos, el precio de esos servicios públicos es menor y se pueden gastar en otras cosas que quedan sin hacer. ¿Lo entiende, señora Marta? El tema es sacar contratos que no hay y que estamos pagando más por servicios que otros vecinos de otros municipios pagan menos. Eso es lo que nosotros le pedimos, que se pongan a trabajar. Y con respecto a, porque podrá decir, nos falta personal, vale, pero es que en los informes lo he dicho antes, en los informes de intervención de secretaria accidental y de secretaria general de estas OPEs que están pendientes, tienen todos informes desfavorables. Entonces, por favor, hagan bien las cosas. Después, con lo de las ayudas a los autónomos, hombre, es que me parece increíble que 250.000 euros de partida para autónomos y pymes de este concello, con la que está cayendo, es que solamente si se compara con el sueldo de la corporación, es que es vergonzoso, es que yo no sé cómo sacan ya una única partida de 250.000 euros. Después, cuando se refería a la bajada de impuestos, que si bajamos los impuestos no hay ingresos. Es que yo no digo sacar los impuestos en general, pero sí se puede bajar el IBI urbano, por ejemplo, a los negocios que son propietarios del local y que están teniendo menos ingresos. Sí se puede eximir de las tasas del agua a las empresas que no están trabajando, que han sido cerradas, que han tenido que parar su trabajo.
Entonces, hay muchas cosas que se pueden hacer por los vecinos de Culleredo, pero que ustedes no tienen ideas. Es por eso a lo que nos remitimos, que nosotros tenemos ganas de trabajar y que estamos dispuestos a colaborar. Entonces, por favor, o sea, no puede decir lo que usted ha dicho. Después, ¿qué más? Esto es el resumen de la defensa que intento hacer de la labor que nosotros como grupo político estamos haciendo en este Concello. Muchas gracias. Gracias, señor Izaskun. Bueno, creo que as posturas de todos os grupos están perfectamente definidas. Simplemente unha sola puntualización. Nos metimos 250.000 euros na partida de axuda a pymes, resumindo, porque contábamos, e se fixo unha modificación puntual, que se iba a aceptar a proposta de incluir o 1% dos orzamentos, que era o que queríamos as diputacións e a Federación Española de Municipios, para esa consignación e ese pago único que se fixeran de todas as administracións. Era parte que nos correspondía. Eso parece que non vai a bo porto, se intentou dende as diferentes diputacións e esa partida en calquera caso pode ser incrementado como así foi en calquera momento, pero ese era o 1% correspondente aproximadamente, vamos, a esa cuantía que nos estimábamos que ese proxecto pues iba a sair adiante, porque non hai que esquecerse que o pago que poida facer un concello deste tipo de subvencións pois extralimita tamén as súas competencias e deben de ser as administracións autonómicas, non entro en valoracións, digo todas, en absoluto, as que teñen que facer ese investimento e liberar de cargas aos concellos, pero non, tampouco nos parecía mal esa idea de aportar ese 1% e por eso, entre outros motivos, eses 250.000 euros para incrementar e despois no que vostede di, e non é con ánimo de réplica, non simplemente por facer unha pequena labor didáctica independentemente de que se admita ou non a mesma, xa se incrementan as partidas sociais, precisamente, se incrementan para tratar de axudar a aquelas persoas, incluídos os membros das pymes e dos autónomos, que poidan ter problemas a fin de mes para pagar a súa luz, para pagar os seus impostos, para pagar diferentes cuestións do día a día. Por iso se incrementan. Hai dúas opcións, ou incrementar as partidas ou baixar os impostos. E despois hai unha cuestión que temos que entender absolutamente todos. Seguramente, se os 21 concelleiros, ou se aquí 19 presentes, nos dixeran que fixéramos un orzamento, seguramente cada un de nós faríamos un orzamento distinto. Estos son os orzamentos que nós considerábamos que neste momento había que traer a este pleno, unhos orzamentos que conteñen o gasto, unhos orzamentos que incrementan as partidas sociais en detrimento das inversións que poidan solicitar os veciños e veciñas, pero en calquera caso atendendo a maioría delas. E tamén con un pequeno matiz que lles quero facer e que é o que vamos a facer todos os concellos de Galicia e o acordo independentemente de que cor os goberne, porque ao final dá igual o acordo partido se non hai intención que poida ter o goberno de favorecer os seus veciños e veciñas, pero sí é certo que probablemente se non se aceptaran esas reglas fiscais, se non se aceptara pois o que dentro de uns meses poidamos estar utilizando eses 9 millóns de euros en diferentes aspectos relacionados con mellora do noso concello, igual traíamos outro documento, pero non deixa de ser menos certo, e isto non é para debate, é unha cuestión real, e que dentro de uns meses pois vamos a estar novamente aquí traendo pois dentro deses 9 millóns ou 8 ou 10 o que determine a intervención xeral deste concello que hai de remanentes, pois traer outro tipo de investimentos que non teñen por que ser nin inversións, pode ser máis gasto social, poden ser diferentes partidas para complementar este presuposto. E despois cando un está aí, que eu tamén o estou ben, lógicamente ve as cousas desde unha perspectiva, e cando un se para a analizar os orzamentos, insisto, cada un os faría dunha forma, e eu respeto todas as fórmulas que vostedes poidan ter para facer orzamento, pero os cartos son os que son. No papel, como decía o señor Mourella, aguanta todo, pero os números son exactos, e uns pois o distribuyen hacia o gasto social, outros o distribuyen hacia paralizar os impostos, outros, como decía o señor Chouciño, pois hacia as cuestións que ele consideraba que eran de maior necesidade, e eu, de verdade, o único que teño que decir é que respeto
todas as intervencións que houve neste día, porque comprendo que cada un poida ter unha visión diferente do noso Concello e creo que todos no ánimo de melloralo e de axudar os nosos veciños e veciñas. Non sei a proposta que hoxe traemos, escoitei atentamente as súas intervencións, ninguna delas as vou a discutir porque son o pensamento que vostedes teñen dende os seus grupos diferentes da oposición e vou a facer unha lectura positiva de cada unha das súas aportacións para poder, si cabe, dentro do que considero que poidan ter razón, mellorar futuros documentos e mellorar a xestión deste goberno. Procedemos á votación do punto número 4, creo que era o 4, sí, verdad? Sí. 4. Votos a favor da proposta de orzamento. Votos en contra. Non hai abstencións. Votos a favor os concelleiros e concelleiras integrantes do Grupo Municipal do PSDG-PSOE. Votan en contra as concelleiras e concelleiros integrantes dos grupos municipais do Partido Popular, Bloque Nacionalista Galego e Alternativa dos Veciños. Ben, pois queda aprobado o punto número 4 de proposta sobre aprobación inicial do orzamento 2021. Os seguintes puntos ata o número 14 son dacións de conta. Punto número 5, dación de conta de resolucións de alcaldía e concellerías delegadas. Punto número 6, dación de conta de acordo adoptado pola Xunta de Goberno Local en sesión 30 de 11 de 2020 relativo á proposta de adxudicación do contrato baseado no acordo marco para a contratación do subministro de electricidade en alta e baixa tensión pola Central de Contratación da Federación Española de Municipios e Provincias. Dación de conta, punto número 7, do acordo adoptado pola Xunta de Goberno Local en sesión do 28 de 12 de 2020 relativo á proposta de aprobación dunha oferta de emprego pública complementaria á aprobada pola Xunta de Goberno Local o día 23 de decembro de 2019. Punto número 8, dación de conta do acordo adoptado pola Xunta de Goberno Local en sesión do 28 de 12 de 2020 relativo á proposta de aprobación da oferta de emprego pública do 2020. Punto número 9, dación de conta da delegación presentada polo Concello en relación co procedimento de delimitación de servidumbres aeronáuticas acústicas do aeroporto. Dación de conta, informes de reparo de intervención. Punto número 11, dación de conta, asinatura convenio de colaboración para o desenvolvemento conxunto do transporte metropolitano de Galicia na área de transporte metropolitano da Coruña. Punto número 12, dación de conta, asinatura convenio de colaboración para a renovación do compromiso de integración na rede de bibliotecas de Galicia da Biblioteca Pública Municipal Miguel González Garcés de Culleredo e a Axencia de Lectura Municipal Cardeso Liñares. Punto número 13, dación de conta, asinatura da segunda adenda do convenio interadministrativo suscrito para a participación da prevención e defensa contra os incendios forestais durante o ano 2019, cofinanciado parcialmente polo Fondo Europeo Agrícola de Desenvolvemento Rural, FEADER, no marco do PDR de Galicia 2014-2020. Punto número 14, dación de conta de escritos dos grupos políticos designando representantes en comisións informativas. E punto número 15, rogos e preguntas. Abrimos o punto de rogos e preguntas. Algún rogo, alguna pregunta? Sí, señor Mourelle. Moitas gracias, señor alcalde. Quería facerlle 3 preguntas. A primeira sería, lembrolle que neste pleno comprometeuse que no prazo dun mes, despois dos informes que realizasen os técnicos deste Concello, daría resposta aos pais e alumnos dos CRAS, colexios rurais agrupados, concretamente da cubrición dos patios de ditos CRAS referente ao tema da COVID-19. A día de hoxe, tanto os pais como alumnos siguen sin ter resposta destas e sin solución. Ya están os proxectos feitos e aceptados pola técnico que os supervisou e en breve procederemos á súa execución. De acordo. A segunda pregunta, aos veciños e veciñas de Culleredo gustaría saber o custe que vai supoñer as arcas municipais os informes da huella sonora e a delimitación de servidumbres aeronáuticas acústicas do aeroporto. Pois non sei agora a cifra exacta, pero a precio de mercado, vamos a decirlo así, si me permite lle darei a cifra exacta, porque non a coñezo. Me gustaría darlle a exacta. Gustaríanos que así sea. Sí, claro. Moitas grazas. Dende a alternativa dos veciños de Culleredo gustaríanos saber o custe real do programa que se vai empregar para os plenos telemáticos. Cando
canto teñamos tamén yo facilito. De tal formas, con respecto, tamén hai un dato que deberían de coñecer con respecto ás empresas para traballar para os concellos que temos aeroporto. As grandes empresas non queren traballar para os concellos porque son contratadas por AENA, vale? E é unha pena que suceda isto, pero é así. Cando van a un contrato dun concello, pois o desestiman, son reacios a participar porque durante todo o ano pois traballan para quen despois lle teñen que facer unha alegación en contra. Non é fácil dar con unha persoa cualificada como a que dimos nesta ocasión, que creo que reúne un currículum bon. E este dato pois o dou exacto, se me parece, cando saiba, vale? Moitas gracias, señor alcalde. Sí, señor Chouciño. Sí, moitas gracias, señor alcalde. Tres cuestións. A primeira, respecto ao que lle dixen antes dos servicios sociais, insistir unha vez máis. Usted pedíame algún exemplo. Cheganos unha persona que pide o 20 e tantos de decembro cita para os servicios sociais, danlle para o 20 e tantos de febreiro, 2 meses. Ou unha persoa maior que rompió unha cadera, piden asistencia domiciliaria e dinlle, literalmente, mo dixen así, que están interrompidos as novas altas pola COVID, pola situación, porque había moitos contagios. Eu non sei se me poden dicir algo ao respecto, pero que ademais o que nos sorprende é de unha das resolucións de alcaldía das que podemos ver para este pleno, deducimos que a Concellera de Servicios Sociais non está exercendo a súa dedicación exclusiva, senón que sigue sin tomar posesión da súa dedicación exclusiva. Por exame, se me equivoco, eu creo que a situación que estamos tendo sería deseable que se aplicara ao 100%. Complementariamente a eso tamén descubrimos sorpresivamente que estivemos sin xefe de policía entre o mes de febreiro e o mes de novembro por renuncia do anterior xefe. Entonces tampouco, cando a lei dio así na propia resolución, menciona a lei de policía local que di que hai que cubrila inmediatamente. Non podemos estar tantos meses sin un xefe de policía. Por tanto, por favor, póñanse as pilas co tema dos servicios sociais e tamén da vigilancia para o tema do COVID, que evidentemente, por eso estou facendo incidencia o tema do xefe de policía en este apartado. Ese é o meu rogo, que se poñan as pilas, por favor, que exerzan todas as súas competencias. A outra cuestión que lle quero decir, tamén así que nos chegou reciente, é respecto á construcción que se está facendo dunha gasolinera ao carón de Baliñas, ali na estrada que vai a Cerceda, en Ledoño. Mire, aquelo é unha balsa tremenda, a excavación que están facendo ali. Está o río meténdose dentro da excavación. Aquelo, bueno, constanos que xa houbo denuncias ao 112 para que se avise ao Seprona e a Medio Ambiente e ao Concello, por suposto, supoño que algo lles chegaría. Mire, é que cando nos vimos a petición de autorización para esa obra, a tramitación da autorización en Aguas de Galicia, sabemos que houbo veciños que presentaron alegacións. O mismo BNG presentou alegacións dicindo que no proxecto do PSOE, no PSOE aprobado inicialmente en 2013, os planos decían que iso era unha zona anegable. Aguas de Galicia non viu así. Eu non sei se o goberno municipal presentou alegacións, non me consta. De calquera maneira, penso que non deberíamos plantearnos, despois de ver o resultado, pedirlle a Aguas de Galicia a revisión de oficio da súa autorización, porque está á vista de que aquilo era unha zona anegable. Entonces, eu rogo que lle facemos, que se poñan en contacto con Aguas de Galicia para pedir a revisión de oficio desa autorización. E por último, queríalle preguntar, porque lle preguntamos aí xa varios meses en un pleno, polos cartaces de que hai pola zona urbana, tanto por Vilaboa, polo Burgo, etc., de que se trata de unha zona vedada de un tecor. Recorda que yo preguntei hai algún tempo. Vostede dixo que xa tiñan coñecemento e que estaban co tema. Non sei se avanzaron algo en este asunto, porque evidentemente, pois que ao lado da Iglesia do Burgo, ou ao lado da rotonda do aeroporto, ou ao lado
do forno de Vilaboa haxa un cartel que di que aquela é unha zona vedada de caza, home, vedada de caza está de por sí, porque a zona urbana non pode pertenecer a un tecor. Por tanto, non sabemos por que está incluída nun tecor, en consecuencia restringida como vedada. Iso é unha situación absurda. Podíamos dar máis detalles legais, pero creo que xa os conoce. Entonces, gustaríanos saber se de aquel rogo que lle fixemos en aquel momento houbo algún avance, se nos pode adiantar algo. Moitas gracias, nada máis. Sí, empezando pola última cuestión, decirlle que dende o Servicio de Medio Ambiente deste Concello se contactou coa Consellería a tal efecto e nos dixeron que iban a obrigar a retirar esa cartelería. É certo que continúan aí, e precisamente outro día unha visita pois ao entorno do Burgo me acordei do seu rogo de hai meses, porque efectivamente hai algunha cartelería que todavía non foi retirada e así lo fixen transmitir, ou sea, lo transmitín a propia Consellería de Obras e Servicios de Medio Ambiente que fixeran novamente esa solicitud a Consellería correspondente para que procedan a abrir un expediente ao respecto. E con respecto ao da gasolinera, pois efectivamente resulta chamativo pois toda esa obra e nese entorno, pero as inspeccións que en as fai é Augas de Galicia e nos últimos informes que eu puiden ver pois non di absolutamente que se este facendo algo irregular, ainda que visualmente pois nos poida parecer todo o contrario. De todos modos, trasladarei o seu rogo á propia Servicio de Augas de Galicia para que fagan unha supervisión se cabe máis exhaustiva do que vostede ven a describirnos. E aceptamos os seus rogos. De todas formas, na policía hai un inspector xefe, un inspector que era o que asumía como inspector, non como xefe da policía, pois esa responsabilidade co resto de oficiais de rango da policía local. E despois, con respecto ao tema de servicios sociais, pois gracias por esas aportacións, imagino que haberá máis e as analizaremos pormenorizadamente e tamén daremos as explicacións oportunas se así o desexe. Izaskun, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Bueno, quería unirme a los ruegos que han hecho en otras ocasiones los otros grupos de la oposición sobre el funcionamiento de la sede electrónica. Yo estoy empezando este fin de semana, fue la primera vez que funcioné con ella y fue catastrófico el resultado. Entonces pude conseguir toda la documentación al final el martes y claro, para la oposición recordarle que no tenemos dedicación exclusiva, que tenemos nuestros trabajos, entonces que si la sede electrónica falla, a nosotros nos dificulta muchísimo pues todo el acceso a la documentación, a los expedientes. Y no sé si aquello que se había hablado alguna vez de utilizar la aplicación de la Diputación, si eso se va a poder hacer, si se va a tomar alguna medida para evitar estos fallos en la sede que tenemos nosotros en el Concello. Bueno, esa era la primera. Después, otra cosa es, en el garaje número 7 de la urbanización de Santa Gema, en Fonteculler, los vecinos pagan un vado de 5 metros para los garajes. Y siempre hay coches que están colocados a lo largo de ese paso de peatones. Entonces obliga a los vecinos a salir a la carretera, pero el problema es que hay algún vecino que va en silla de ruedas y como las aceras son bastante altas, siempre están, el garaje al ser tan ancho, sí que los coches no se dan cuenta, lo que sea, y ocupan el paso de peatones impidiendo que la silla de ruedas pueda bajar por las rampas para poder cruzar la carretera. Y es que es la única forma, como tenga coche, el señor no puede bajar. Entonces a ver si se puede tomar alguna medida en esa zona para evitar que aparquen ahí los coches donde no pueden. Y después también habíamos presentado en octubre, creo, una recogida de firmas, de 200 firmas de vecinos de la zona de la Corbeira, por un paso de peatones que tiene bastante riesgo, ha habido varios accidentes y los vecinos solicitaban una mejora en la seguridad vial. No sé si han pensado ustedes en hacer algo en esa zona, si tienen previsto alguna actuación. Y nada más, esas tres. Sí, hay previsto una actuación en ese paso que nos detalla. Con respecto a lo de Fonteculler, pues pasaremos al departamento correspondiente su ruego. Y con respecto a lo de la sede electrónica,
Sí es cierto que en un momento determinado, comparto con ustedes, que era muy difícil entrar en la misma por problemas de incompatibilidades con los navegadores. No deja de ser menos cierto que en estos momentos pues se ha mejorado bastante, y lo de este fin de semana concretamente no, sino lo del lunes se debió a un error grave, que hubo un fallo grave en el sistema, que hubo que reiniciar todo el sistema. Nosotros le hicimos saber a informática la problemática que había, y dijo que había que arreglarlo sí o sí. Se esperó a hacer la convocatoria, etcétera, y un tiempo prudencial, pero podían las consecuencias, según nos indican desde el departamento, podían ser peores. Con respecto al programa de Diputación, ya estuvimos con ellos, vamos a tener que bueno, es un tema complejo que si quiere se lo explicamos en otro momento, pues sería muy largo. No obstante, no dista mucho, independientemente de que es un tema muy mejorado, tampoco dista mucho de lo que en estos momentos podemos disponer en la actual sede electrónica, pero sí es cierto que sería un cambio para mejor, y que así lo haremos. Consideramos que es necesario, y compartimos también las inquietudes de todos ustedes. Muchas gracias a todas y a todos, y se levanta la sesión. Gracias.